Aquí estamos a bordo do Facuca, tres mariñeiros e un alumno de prácticas. Conosco temos aquí o patrón Álvaro Castro Santos, alias El Casula, histórico pulpeiro, por non chamarlle de outra forma, aquí preparando unhas sacas para iscar a NASA. Cambio. Bueno, señor Casula, que tal ha sido o día de hoxe? Jodido, moita crisis. Moita crisis, jodido. Elo, cal é o problema da crisis? Non se pañou o pulpo hoxe ou...? Moito mar. O polvo hoxe onde millón se pañe en terra, campeón. Pero mire, pa a cámara, polo menos, mandalle un saludo aquí aos radio televidentes aquí da Televisión de Galicia, campa. Non fala, home. Bueno, pois seguimos retransmitindo desde aquí, desde a Ría de Vigo, unhas estupendas vistas á Isla de Toralla, a Playa de Samil, por aí, polo Morrazo e tal. Aquí dous mariñeiros tamén, o señor Juan e o señor Álvaro. Se queren mandar unhas palabras aquí para a Televisión de Galicia. Os chavales son un poquinho cortadiños, están un pouco tímidos, pero nada, non hai problema. Vamos a ensinar a pesca de hoxe aquí, con permiso do respetable. Por aquí temos os pulpiños no capacho. Parece que foi un bo día, 100 e pico de quilos, algunha nécora e un par de fanecas, e diolo paje. Con todo isto vamos a cortar a transmisión.